Pero se o noso é choromicar, home. Ai, Trosquiño, non me dá chegado a hora de estar na casa, Tiño toda a familia fora e a casa e a televisión pa min só. Hoxe cae unha maribela, fijo, si, estas rúas, Home, mira aquel payaso, voy a parar a ver se nos contaste un chiste. Suba, suba, tontado. ¡Hola, mi arma! ¡Dioche de mil bienes! ¡Ole, ole, ole! Home, pero vostede é... Sí, a ver, este que vai tan rápido, como é? Fernando Alonso, non? Como é? Como se chama? No me recoñeces, son Farruquito! Sí, home, sí, Farruquito, claro que sí. Pero mira unha cousa, vostede non estaba preso, criatura. No, home, sí, estar estou. O que pasa é que os fines de semana danme libre para sair. Non me deixan coller o coche, Eso sí. Desde logo, mire que non deixalo conducir. Hai que ser ben caprichosos, Sí, bueno, voume... Oye, usted non vai moi a modo, non pode ir un poquinho máis rápido. Non, que aquí marca 80, Bueno, se marca 80 igual. Usted se me deixara levar a mí un pouco o volante, que eu... Non me dou controlado, Non, despois multa me pago eu, Que non me dou controlado. Non. Deixa ver o volante, No. Un pouquinho solo o volante. Bueno, veña, ata que da curva na máis, veña. Ai, Dios, A modo, leva o demo, carallo. Non me leva nada. A modo que nos matamos. No, non pasa nada. Usted agárrese, vea. Sí. Cuidado. Quiero que me llegue. Era unha vella. Pobrinha. Era unha vella nunha bicicleta. Non foi nada. É un gitano, usted é un gitano. Espera, aténdame a carretera, que ali ven, que é aquilo que... Unha muller cun chimpín. Ai, que... Ui, salvouse, o chimpín salvouse. É o que temos seguro tamén. Mira unha cousiña que lle moleste. Canto queda daqui a Santiago? Quedarán 620 kilómetros. Eso facémolo en 15 minutos. Que foi o control da alcoholemia. Da Guardia Civil. Sí. Fora mellor que beberan, que polo menos non lle daba tanto golpe, nin lle doía. Estaban anestesiados. Sabes que che digo, Farruquito, estamos perdendo máis puntos que o Celta. Nada. Agárrate. Joder, cago en la mincha o caramucho o como se llamen de los Es que no hay Dios que se las coma, ¿Cómo será esto? Pero, Cari, coño, no seas cochina, joder. No cojas la comida con las manos, coño, que no sabes comportarte. Joder. Menos mal que han salido baratitas, ¿no? Total, 40 euritos la ración. Es lo que digo yo, Cari, fíjate. 40 euritos por cabeza, una mariscada, más el pan, el vino, un par de flanes que nos comamos, se nos pone la cosa como mucho en los 150 euritos. A ver, ¿qué te dan a ti en Madrid por 150 euritos? No te dan nada, hombre, no te dan ni por... Bueno, aprovecha que todo lo bueno se acaba. Ola, moi boas noites, Galicia. Como estamos, Galiza? Nos aquí nunha nova edición de O Máis Galego. Se contamos coa presencia de dous convidados moi especiais. Un deles é o genial gaiteiro Carlos Núñez. Como estamos, querido Carlos? Moi ben, Harry Potter, pero mellor que fale a música, non? Vale, moi ben, xa vale, Carlos. Moitísimas gracias. Ainda non rematei, é que dura 10 minutos a canción. Xa, pero como se nós non tivésemos máis cousas que facer, Que chispa teño. Imos co teu contrincante no día de hoxe, Carlos. El é o genial bailador Farruquito. Como estamos, Farruquito? Eu non fun, foi meu irmão. Que pasou? Vale, moi ben, perfecto. Demostren, por favor, as súas cualidades artísticas cando eu llo pida. Estou sembrado. Vayamos coa pregunta de hoxe. Atención, vostede ten que tocar o himno galego. Quen, eu? Non, hai que aínda non rematei a pregunta. Ten que tocar o himno galego, pero non nun sitio calquera, non nunha romaría, nin cos amigos, senón no Parlamento de Galicia, a Cámara dos Deputados de Galiza, a casa de todos os galegos. Algo así, non? Aínda non rematei a pregunta, Carlos. Non ten que tocar un día calqueira, senón un día moi especial, no 25 aniversario do Parlamento, que nos di agora Carlos Núñez. Cal sería esa versión solemne do himno que require un día tan especial?
Ben, eu coido que faría algo así, non? Que sentimento, Carlos, que fondura, que gordo estás, Carlos. Vexamos o noso galegómetro, que neste caso marca ni máis ni menos que un 70% de galeguidade. Noraboa, Carlos, vexamos agora, Farruquito, cal sería a túa versión do himno nese día tan especial? Eu faría algo moi sentimental, algo moi galego de aquí. Por favor, que pase mi niño. ¡Ole, ole! Que vamos a botar aquí unha fiesta y arrancamos la 1 de 3. Que vino rumorosa una costa verde sente, ni más ni menos, ni más ni menos. Más bonitas son las nubes, ni más ni menos. Sí, señor, que arte, que sonido, que galeguidade na resposta de Farruquito. Vexamos o noso galegómetro, que neste caso marca un 100% de galeguidade. Noraboa, Farruquito, ele é o gañador de hoxe. Sí, señor, ata sempre Galicia, ata sempre Galicia. Viva Galicia xitana, viva Galicia moi grande. Momento. Parte. Xa vai. Adiante. Lex legin, abogatum. Moi boas, pero que elegante ven vostede hoxe. Bueno, é que hoxe non traio unha idea para min. Hoxe traio unha idea de país. Ah, xa, mire unha pregunta. Vostede non ten nada mellor que facer que vir todos os días aquí, non? Pois non o tiña pensado. Pois logo continúe. Bueno, traio unha idea a ver que lle parece. Sí. Para mellorar a calidade de vida das nosas persoas maiores. Home, mire, sinceramente, eu non son un especialista en temas da terceira idade, pero conte, a ver que pasa. Isto trátase do seguinte. Collemos un famoso, moi famoso, Piñeiro, Super Piñeiro, Sí, que... o presentador máis querido pola xente maior. E organizamos unhas xornadas de lecer. Nesas xornadas a xente pode xantar, contan contos, bailan, en definitiva, pásano ben. E de paso, como que non quere a cousa, soltámoslles unhas ideas que en materia de asuntos sociais temos para a terceira idade. Sí, señor. Que idea máis brillante, amigo. Claro que hai un pequeno problema, que todo iso xa está inventado. Non me digas. Sí, porque iso é o que fan na vicepresidencia da Xunta. Exactamente. Presidencia. Caramba, cousa máis seria. Sí. Acojona. Pero hai unha diferencia grande. Na miña idea, as xornadas de lecer, todo o mundo, todo vai en pelotas. Que lle parece? Parece a maior parvada que escoitei na miña vida. Non, pero que non é broma. É a idea máis genial que escoitei nunca. Ah, que sí? Os vellos, as vellas, todos en pelota. Home, claro, é Piñeiro, Super Piñeiro, en pelotas. Claro, se está Super Piñeiro en pelotas, tamén o vicepresidente da Xunta, Anxo Quintana, en pelotas. Cuidado, que aí podemos meternos nun problema grave de ciúmes oficiais. Pero... Porque, pregunto, se o vicepresidente vai en pelotas, que deixamos para o presidente? Xa o teño todo pensado. O presidente Touriño tamén, en pelotas. E o lato, o niño en pelotas, e as conselleiras en pelotas. En pelotas. E os portavoces en En pelotas. pelotas. E o Parlamento inteiro. En pelotas. O Parlamento en pelotas. O goberno en pelotas. Dios, o goberno en pelotas. Un país inteiro en pelotas. País en pelotas, me caso en Soria, abogado, que grande vostede, pero que ten cada idea. Cada un no seu. Cago en la mincha de los huevos, coño, que estoy ya hasta los Esto lo vamos a arreglar guapamente, ya verás, Cari. Guapamente que vamos a arreglar esto, porque esta me la voy a abrir yo, pero con el martillo. Ya verás, como Dios me la voy a abrir. ¿Qué te parece? Lo mejor tú cállate, que tú de comer como Dios manda estás pez. Toma ya. Ahí está. Ahí esto es lo que es. Así. Esto es lo... Ahí estamos, ahí está. Ahí estamos. Con métodos populares, como tiene que ser. A ver.
No. Joder, qué cosa más rica, Cari. Joder. Hostia, pero vamos. Arrea, barullo. Veña, muller, aí. Cada 7 veces, aquí. Arrea. Ai, por todas já estamos sentadas. Que sorte tivemos. Tivemos, Eu nunca na miña vida ganei nada, oiches? É hora ir a Roma velo Papa, ai, que sorte. Ese bingo da parroquia é unha idea fantástica. Para que despois dixan que os curiñas non dan nada. Mira se nos deron semejante viaxe. Aí está. Abajaxe o teléfono móvil. Como vou a pagar, muller? Ti non te das conta que pode chamar mucha a do peixe? Teñolle que dicir que vamos no avión a Roma para que borra de envexa. Aí estalaches, carallo. É que deixa que imos en clase business. Como as artistas de primeira. Aí está, oiches. A pena foi que non nos tocara o primeiro premio. A mí quedouche me pena decir a verdad tamén, Porque a min eso de ir a Marina de Ors, Ciudad de Marijoles, díjoche a verdad, Facían eso. Teñen 600 non sei cantos días de sol sin parar, Ai, é conocer a Ganil Gartirurra esa. Pero mira, ¿Qué? ir a Roma tampouco está mal, que vamos velo Papa, pasear por Roma e se carga estabemos a Paco. Ah, que Paco. Paco da Coruña, muller do nariz grande, ese tan planchón. Ai, o alcalde. Aí está. Depilaríaste. É depilarme para que burriña, arrea. A ver se ves que vou facer nada co Papa. Pero ti que cache dido o Papa, ai, mi madriña querida. Eu non estou falando de Paco. E tamén está Berlusconi, E vos tamén están estes así tan planchos do uniforme de rayas, da jarda suiza. Mira, en Italia hai moitas oportunidades para unhas mulleres como a nós. Ves? Xa non vinaxe no viaxe. Sabía eu que tiña que quitar os pelos e nos quitei. Ai, Dios mío, Porcona, que emoción, que emoción. Ai, chinga, Caralho, que me pos, pero por que eres? Quítate de aí, sempre estás ca misma. Colle unha gripe, miña filla, de tanto subir a baixar nos avións que toda tonteada de todo, tonteada. Hasta me pitaba seguida que el aparato debe ser por la cantidad de joyas que le. Unha tonteada ti xa viñas da casa. Oides, que emoción, nunca pensaches ver ao Papa ti en persona. Na miña vida, estou toda intrínseca, porque lle vou pedir de corazón que me toque, por favor, o cupón dos cejos. Pero como lle vas pedir iso ao Papa? Ti pensaches que isto era o rei Melchor ou que? Rea, pois pido, eu ti non tens ni idea das religións humanas. A que non tens nin idea eres ti. Ao Papa hai que pedirlle cousas elegantes, non esa tontería. Eu penso lle pedir que me quitas avaricias. Ai, se quitaba tamén as lujurias, carallo. Ándate, encima. Ai, que Benvenuti, cari figli. Buenas tardes, los de Dios tamén. Ay, Dios. Uy, para que había de traer nada, por Dios. Ay, gracias, su sanidad. Mire, quero lle pedir de todo corazón, porque soy moi beota, e quero lle pedir, por favor, que me toque o cupón dos cejos. Vivo, non? Ay, amada, que o pareu cabezado na ten, chica. Ala vai o Papa. Sangre. Pero que vas a zanjar si casi o matas, muller, partido. Bueno, a ver, señorillas, no se me acumulen aquí, mujer, circúlenme. Berti, non sabes quen é este. Ay, que Paco Vázquez. Somos paisanas. Ay, por Dios, que me fai máis ilusión conocer a usted, conocer a súa sanidad. Pues muchas gracias, mujeriña. Y dígame una cosilla que les quiero preguntar. Que? Daquella, ¿qué le pasó al Santo Padre? Levou un golpe na cabeza. Dolle de golpe un accidente, pero como estaba confesado non ten peligro de muerte Ahí ni está. nada. Un golpe en la cabeza. Sí. Pues muy bien, hombre. A lo mejor hasta le sienta bien. Sí, señor. Porque yo estoy intentando meterle un aparcamiento en la plaza de San Pedro y el arre que no. Oye, a ver si con el golpe le cambia un poco la idea. Dame moito traballo. Vénganse ustedes conmigo que les voy a enseñar los frescos que les tengo en el palacio. Ay, que nos vai levar ao seu palacio, Porcona. Ay, a como llevamos nos pagar esto, por favor. ¡Víbora! ¡Víbora! ¡Ay, Marín! Pero contau co hijo. Ay, había que contar todos. Outra vaca no medio. Ay, Bueno, me voy a poner como el Teraza. Ya te digo. Otra cosa. Joder. ¡Qué cosa más rica! ¡Qué textura! Joder. Jode un poquito los dientes, pero está muy bien. ¿No quieres probar, Cari? Allá tú te lo pierdes.
eu vou coller o mes de agosto inteiro. E os días que me sobren no Nadal. Xa, pero se colle todo o mes non lle van quedar Pero días. ti és imbécil perdido, home. Como se nota que non fuches á universidade, non? Pois eu vou coller xullo para deixarlle a Pancho de rayos libres a tempo. Ah, pois entón Tú eu... non podes calar a boca, imbécil, Por favor, urxencias. Ai, xa estamos coas Pero xa urgencias. empezamos, non ve que estamos ocupados, home. Xa para que me doe a cabeza. Entón é distinto, claro. Se o señor se lle levantou dor de cabeza, entón deixámoslo todo e nos centramos niso. A mí sí que me dé a cabeza, ves? Xa, pero E eu a próxima pensaba... vez que abra la boca vas directo pro paro. Estamos, imbécil. Non serán unhas pastillas, non? Pero, home de Dios, non ve que estamos ocupados. Non ve que temos cousas máis importantes entre mans que a súa cabeza. Pero que noto mareo, xa estou perdendo a vista. Estou perdendo a vista, pois como todo o mundo. E nos estamos repartindo as vacacións do verán. Repartindo as vacacións do verán, ve como se o dixen. Que? Está contento? Está contento? Así sí, xa por eso, perdón. Eu pensei que estaban discutindo algún caso médico. Pois xa ve que non, amigo. Xa ve como ás veces metemos la pata. Xa ve como hai que preguntar antes. Xa ve como non se debe interromper. Vale. A ver se amañan, perdón. Ai, a paciencia que ten que ter un, Queres un vale? Non quero drogas. Onde estábamos? Eu dicía que... Que dicías que? Dicías que? Que eu este ano non vou coller vacacións. Que hai moito chollo. Ves? Así me gusta. Cando un pon algo da súa parte, todo ten amaño. Todo ten amaño. Ainda que sea unha tiritiña, ó. Xa estamos coas tiritas. Non está nada mal este traballo de recoller os excrementos no campo de golf. Pastor alemán. Pois non aparece un profesor de golf. Quedei aquí con ele e non aparece nada, non? Dende logo, habería que ser ben ruín para facerse pasar polo profesor de golf desta señorita. Ah, que idea tan maravillosa. Bos días, señorita. Bos días, é vostede o meu profesor de golf? Sí, señorita. Pois vale, a ver, empezamos. Sí, empezamos. Sí, e como fago? Como me poño? Que fago? Pois, hai que pegarlle a pelotiña con ese pau, así. Que fai? É que é moi importante esta posición e frotarse ben, así. Atención, por favor. Todas as clases de hoxe quedan suspendidas por enfermidade do profesor. Vostede non é o meu profesor de golf. Cantiaños é vostede, Señorita, eu son o que recolle os excrementos no campo de golf. Vostede é un saído, un enfermo, un depravado, un degenerado, un pervertido, un perturbado, un animal baboso e repugnante. Cuidado, señorita, non vaya a dicir algo que me poida ofender. Ai, non sei que lles das, campeón. Non hai unha que se che resista. Ei, periquita! A caza é o deporte máis nobre que hai, limpa. A caza será, pero o que facemos nós é... O que? Isto é caza maior, que é a caza máis importante e máis humana de todas. A humana sí que é, sí. Coellos, lices... todo iso cansa, home. Ata os corzos acaban fartando, me cago en Dios. Pero isto é unha maravilla. Acabando ca raza esta, libraba o mulo país dunha peste. Arredero, mira. Cantos menos haya, mellor. Por min que se extingan todos, Mira, eu non son moito de que se extingan as especies. Pero, a ver se vou dicir unha cousa. Estes que se extingan, como os dinosaurios. Que carallo. Ben mellor habíamos de estar, Arredero, te imagina. Adosados nas praias, parques nas carballeiras, eólicos nos montes, e nos descampados, aí sí, aí árbores, eucaliptos, que dirán o que dirán, pero dan cartos pro peto, que é importante. Ben falaxe, ben mellor había de estar Galicia, así sí que íamos avanzar. Se o progreso non é tan difícil, carallo, pasa que non se poden poñer a trancos, Que, estás listo xa? Sí, veña, solta moi. Estes de onde sacaches? Na Alameda estaban facendo botellón cos porreros e todos esos. Tan viciosos son, che. Veña, Solta aí. Aí vai. Nucleares non, salvad as baleas. Ai, todo o cu, me cago en tal. Este a tardar en poder facer
Hoxe, os tiranos mortos en A Illa dos Superfamosos. A vida aquí non está mal, home, vai estar mal. Pasa que Hitler ese non se integra, non fai piña. E además de cartos. Pero que integrarse nin que hostias, home. Aquí viñamos a traballar. E, bueno, home, estamos aquí. O Mussolini non fai blanca de pan. Todo o día estumballado ao sol parece unha vaca bella. Dixemos que viñamos a traballar e vimos a traballar. De que min se me fastidia unha cousa, que non me deixen facer sopa, por favor, facer sopa. Unha sopa. Sopa. Todo chinito ata a punta do... Cago na... Mira, un día destes vou remangar un sopapo que vai ter que ir buscar os ollos a Saturno. Me cago na nai que o pariu. Menos mal que Mussolini me trata ben, senón eu non sei como ia soportar este cautiverio, non sei, que me angustio. Mussolini trátame ben, pero non sou aquí, que imos facer? Todo o día ca sopa na boca, pero todo o día. Que se quero comer sopa, que a ver cando facemos sopa, que se sopa de peixe, que se sopa de caracol... Un día destes vou no coller, vou remangar o hostión que vai comer sopa toda a vida. Sin ir máis longe, díxenlle, ven acá, Mussoliniño, ven acá, axúdame a limpiar a choza que está feito un cortello que nos enterramos na lama, chico. Por non me fixo caso. Tuve na que limpiar os salos e quixen, dar eu ali as uñas, que freguei hasta que me cansei, home. Así non pode ser, home. Eu aquí estou amarjado, chico. Non me ven o outro, o Hitler. Canta, a ver se me axudas a limpiar a choza. Pero vamos a ver, payaso, vamos a ver. Eu, un dos xenocidas máis sanguinarios da historia da humanidade, vouche axudar a limpar unha choza. Pero vamos a ver, trápolo, hombre. Eu creo que se cada un de nós poñemos algo máis pola nosa parte, todo nos irá moito mellor, digo eu. Home, sí, malo será que non nos entendamos. Mira, eu pola miña parte vou poñer todo o que faga falta por colaborar. Chinito, ti que dis? Podo facer algo de sopa placeal? Cago no chino! Non ten pastilla de salajariña para llevar, non ten gracia a sopa. Pois sí que mal este sitio, Bueno, está guai. Pero non crees que a xente nos mira raro? Buah, Costolla! Que? Xa estás paranoico, neno. Pero es que eres psicólogo. Eu creo que nos miran mal, Costolla. Non ves? Piches? Costolla, ti tranquilo, neno. Somos espíritus libres, tens que deixarte levar, sabes? Eu non sei filosofía, ti que máis te dá? Claro, é verdad. No, que te importa nel? Claro. Aí está. Mira, Costolla, sabes o que che digo? Que eu non penso entrar no seu sistema, sabes? No seu círculo, sabes? E ademais, sabes por que nos miran? Por que? Por unha razón, Costolla, non máis. Cal? Porque teñen un corazón cheo de merda, Costolla. E a alma podrida, controlas? E o cerebro infectado. Están podridos, Costolla. Claro que sí, Pois claro xa que ves. sí, Pois xa. Bueno. Aí, ostras, tipo aí de maravilla. Que pisa a fondo, Oye, piso. E agora, pum. Hostia. Que foi eso? Que foi eso? Eso é unha parella de tráfico. Dun control, de algo aí. Eles eran mellor estar cheos como a cans. Digo eu, Tío, imagínate por vendido. Bueno. Con el martillo, ¿dónde está? Joder, el martillo. Se ha caído el martillo, coño, cago en el martillo. Por favor, urgencias. Que porque me doy a cabeza. Entón é distinto, claro. Se o señor se levantou dor de cabeza, entón xámolo todo e nos centramos niso. Claro. Paralizamos todo. Levou un golpe, o que coño? Dimos nos pagar isto, por favor. ¡Víbora! ¡Víbora! ¡Ay, Claro, total, con iso. Ai, había que tocar todo. outra vaca no vídeo! Ai, ¡Qué cabezazo! ¡Me cago en la puta que cabeza! Boas noites, amigas e amigos. Todos quereríamos que o programa rematase aquí, pero temos moi mala sorte. Quédanos por ver ese momento. O momento que a Galiza na que vivimos todos non se merece. O sketch rexeitado por mal gusto. Vexa. Aos galegos gustanos divertirnos.
disfrutar do noso tempo libre. Os galegos sabemos como gozar de cada segundo do tempo que temos como libre. E gustamos de disfrutar do noso tempo dun xeito sano, dun xeito equilibrado. Gustamos de facer cousas distintas, de cambiar os nosos hábitos para un mellor descanso. Os galegos sabemos que a cultura, o exercicio físico, os paseos polo monte, conversar cos amigos, son o mellor pro noso organismo, para vivir unha vida de máis calidad. Porque os galegos gústanos divertirnos de verdade. Que necesidade había de facer chistes, de mofarse do xeito de vivir a sexualidade que teñen as xentes do noso país? Que vergoña. Amigos e amigas, ata a semana que ven.